O Executivo ribeirense camiña cara á modernización da súa administración local e dos servizos públicos que ofrece aos veciños, adaptándose así aos novos tempos, onde os avances nas novas tecnoloxías son unha constante. Ademais de limitar o gasto na impresión de recibos e a conseguinte reducción da pegada do carbono, a medida traerá importantes vantaxes para o cidadán, que na súa casa, calquera hora os 365 días do ano, poderá realizar diversos trámites, como é o caso do pago de recibos de auga, saneamento ou imposto de circulación. Existen taxas e prezos públicos e impostos que se poden vir pagando a través da páxina web con solo ter unha tarxeta de crédito, contribuindo tamén a que a administración sexa 24 horas ao día, os 7 días da semana, que o cidadán se poda relacionar con ela a través dos medios digitais. Xa non é necesario desplazarse aquí, polo tanto, para facer calquer tipo de xestión, como pode ser cando utilizamos unha páxina como as de Zara ou Amazon, pois nós tamén queremos que a xente, os cidadáns e cidadás de Ribeira teñan estas facilidades e así as poñemos á súa disposición. Outra das novidades será para os provedores, que a través dunha ferramenta informática creada polos servizos económicos municipais poderán facer seguimento das súas facturas, dende que se inicia o expediente ata que se autoriza o seu pago. Deseñamos este tipo de autorización de encargo que é coa cal os provedores poden ter a seguridade xurídica do cobro das súas facturas e o seguimento total, como xa digo, dende que se inicia o expediente ata que se remata. Estas serían as fases pola que pasa, por exemplo, a compra de calquer produto ou servicio que fai a administración e todos estes pasos o provedor estaría informado mediante email. Aínda así, o Concello mantén tamén a outra posibilidade, poder seguir facendo estes trámites de xeito presencial, acudindo ás dependencias municipais, no servizo de atención ao cidadán.